Bueno, pois entón imos co último relatorio. Temos aquí a Alexandre Rodríguez, que é titulado superior de saxofón, profesor tamén, e nos ven a presentar pois o que é a súa tese en etnomusicoloxía, se non me equivoco, sobre o traballo se titula o relatorio Os trabazos de Castro Caldelas, actividade, aspectos biográficos, instrumentos de traballo, homaxes e repertorio. Gracias á organización por invitarme, gracias a vos por estar aquí escoitándome sobre este tema, sobre os trabazos, que é un tema que me encanta porque a nosa música é a investigación que decidín facer. E agradezco-vos moito, non que me invitades a min, sino que dedes a posibilidade que eu poda falar aquí de os trabazos. Por iso, moitas gracias. Bueno, cando fixen esta investigación, que é o resultado do meu traballo fin de estudio, seguendo en musicoloxía, o que máis me interesaba era como era a música deste grupo, como sonaba o que eles facían. Pero ao final, en etnomusicoloxía, a música só non ten sentido se non lle encontramos un contexto. A música non ten sentido sin o contexto onde se desenvolve, sin a sociedade na que se expresa esa manifestación. Entonces, de aí, intentei, por eso esta charla chamase Actividade, aspectos biográficos, instrumentos de traballo, homenaxes e repertorio. Porque non é só a música dos trabazos, sino todo o que envolvía esa música, de onde ven, a onde vai, en que condicións se desenvolve, eso é un pouco o que intentei averiguar en esta investigación. Entonces, vou vos explicar en estes 50 minutos un pouco como desarrollei esta investigación e despois os resultados que se traslucen dela, ¿no? Vale. En primer lugar, un resumo do que serían os obxectivos desta investigación era contextualizar os trabazos entre as diferentes formacións musicales da época, que estamos falando entre os trabazos, a actividade dos trabazos data entre 1910 e 1956, que relación había cas outras agrupacións desta época, por decirlo así. Estudiar as características desta agrupación en canto a súa formación, coñecer a estética do grupo e a recepción da música que tocaban en esta época, establecer un listado cronolóxico da súa actividade, describir o material que atopamos e que se conserva do grupo, clasificar o repertorio e estudar o papel que tuveron as diferentes agrupacións posteriores na conservación deste grupo. Vale. Para realizar esta investigación foi importante, primeiro, a consulta dos recursos documentais, que é importante decir que dos trabazos non hai gran cousa, porque o interés por este grupo surgiu moito despois de que desaparecera. O primeiro que atopamos publicado como facendo memoria sobre o grupo é de 1986, e o grupo remata a súa actividade en 1956, son 30 anos máis tarde. Quitando algunha cousa na prensa, a entrevista que lle fixo o Olegario Sotelo Blanco, que é un historiador, a Luis Amaro, que era un membro do grupo, que aí podemos sacar moito da historia, e aínda así non moito, porque a entrevista fixo ya cando o señor xa tiña casi 90 anos, e un señor de 90 anos preguntarlle por cousas que pasaron fai 40 anos, tampouco é... De feito, hai moita... como se dice? Hai moitas datas diferentes en diferentes fontes. Hai datas que non están claras, pero eso vámoslo ver agora. Por outro lado, outra parte da investigación foi un vaciado de prensa para constatar esas actuacións dos trabazos, entrevistas ás persoas máis maiores de Castro Caldelas, que é onde o grupo, e a outra parte é transcripción das partituras que conservamos dos trabazos. Bueno, vamos alá. Bueno, este é un listado da hemerografía consultada na que podemos atopar información dos trabazos. Atopamos 62 actuacións documentadas de 1910 a 1956. 44 destas actuacións corresponden a festividades religiosas, pois Santa Marta ou festividades propias das parroquias. E 18 son bailes que se facían polas tardes, bailes organizados polos concellos ou conmemoracións, inauguracións, etc. Vale. Este é o listado de entrevistas que fixemos a diferentes persoas de Castro Caldelas.
Bueno, ya estou para orientarvos un pouco onde este a provincia de Ourense, onde quedaría a comarca de Caldelas, no? Que sería isto. Como vedes, está moi cerca do que sería a comarca de Tribes, e isto fai que os 30 de Tribes tuveran moita influencia nos trabazos, pero iso que vamos ver a continuación. Como podedes ver, sí que son comarcas que están pegadiñas en Ourense, no? Vale. Pois vamos a empezar un pouco a historia desde o principio, no? Porque Castro Caldelas, a finales do século XIX e principios do século XX, pois era un concello que tiña alrededor de 5.000 habitantes, bastante máis dos que ten agora, no? E tiña unhas características, bueno, era a típica localidade de interior, no? Moi montañosa, con unhas condicións moi difíciles para a agricultura, para a supervivencia, e con unha poboación moi emigrante, poderíamos decir, debido a esas condicións que eran moi difíciles. Podemos decir que a emigración é algo intrínseco a Castro Caldelas. Entón, é así que os nosos protagonistas, que son Gervasio, Perfecto e Pascasio, que son tres irmãos, López Cereijo, que son os fundadores dos trabazos, emigran a América, a Cuba, que era pues, o lugar de emigración habitual en esa época, ¿no? Podríamos decir, esa zona de América, Estados Unidos, ou ben a Cuba, ou a Argentina, ou a Brasil. É dicir que Gervasio, que era o maior, que creemos que naceu sobre 1880, máis ou menos, xa fora a participar na Guerra de Cuba, porque xa era medio mozo cando foi a Guerra de Cuba, e cando remata a guerra decide volver a emigrar a Cuba, pero cos seus dous irmãos máis pequenos, que son Perfecto e Pascasio. Emigran ali en Cuba, en Manzanillo. Gervasio empeza a tocar na banda de Manzanillo, empeza a tocar a caixa. Logo o director viu que tiña como atitudes para aprender outro instrumento, aprendeu a tocar o clarinete e chegou en poucos anos a ser clarinetista principal dali da banda de Manzanillo. Poucos anos despois, móvense a Estados Unidos, onde van a traballar os tres irmãos nas minas de cobre. E mientras están traballando ali, Gervasio, que aprendeu música, solfeo na banda de Manzanillo en Cuba, vai enseñar música aos seus outros dous irmãos. Anos despois, non sabemos realmente, é incerto, canto tempo estuveron en Cuba, canto tempo estuveron en Estados Unidos, pero sabemos que en 1910 volven a Castro Caldelas e os tres irmãos que eran músicos, xunto con outro veciño de Castro Caldelas, Teodoro Grasas, que tocaba a caixa, amenizan ese ano, en 1910, as festas de Castro Caldelas, dos Remedios, que son en setembro. Ese vai ser a primeira actuación oficial dos trabazos. Era un cuarteto no que Gervasio, que era o maior, tocaba o clarinete, o seu irmão Perfecto menor tocaba a gaita, Teodoro tocaba a caixa e o seu irmão Pascasio tocaba o bombo. Ben, estaban constituídos en cuartetos, pero a idea original deles non era un cuarteto cerrado, senón que calquera músico das outras parroquias de Castro Caldelas que baixara podía tocar con eles, non era un cuarteto, podía baixar outros gaiteiros de outras parroquias a tocar con eles. Resulta que pasan os anos, o irmão pequeno, Pascasio, xunto con Teodoro, deciden voltar para Estados Unidos outra vez. Entonces, perden aos dous percusionistas, caixa e bombo, e sustitúenos dous veciños da Vila Caldelá, que son Cesario no bombo e Manuel Onchiño ca caixa. A partir dese momento, deciden si cerrar o cuarteto e que non veña ningún gaiteiro máis de outras parroquias, porque eles empezan a ensayar todos os días, polas tardes, noites, que eles tiñan outros oficios, non se dedicaban exclusivamente a isto. Ao acabar de ensaiar, ao acabar de traballar, ensaiaban. Entonces, profesionalízano deste xeito, dunha maneira que eles ensayaban e deciden que nadie de fora vai vir tocar. É dicir que o nombre dos trabazos chámase así porque Trabazos é unha parroquia de Castro Caldelas de onde son eles originarios. Pero, sin embargo, cando eles volven da emigración, xa non se instalan na parroquia dos Trabazos outra vez, senón que volven directamente a Castro Caldelas. Eso era algo moi común na época, que os que emigraban, ao volver, en vez de instalarse na súa parroquia original de onde eran, se instalaran no centro de Castro Caldelas mismo. Porque realmente, en esa época, o resultado da emigración era sempre volver.
para volver a traballar no mismo, pero con unhas condicións mellor. Ibas a ganar unhos cartos a América para volver e comprar unhas vacas, unhas terras e seguir sendo gandeiro ou ter terras, pero ter máis terras e máis gandería. O resultado da emigración sempre era volver e mellorar a situación que tiñas, non? E non instalarse xa nas parroquias, sino no propio centro. Bueno, isto é o que fixeron eles. Vale. Esta etapa é a que vai de 1910 a 1929. Estes 4 músicos, Gervasio e Perfecto, os 2 irmáns, máis o Anchiño a caixa e Cesario bombo, máis a formación que vai estar ata 1929. En 1929, ahora estou un pouco da historia, despois falei vos máis da música e detalles máis relacionados, pero en 1929 Perfecto decide volver a Estados Unidos. Entonces o cuarteto queda sin gaiteiro e os membros do cuarteto deciden chamar a Luis Amaro. Luis Amaro era un gaiteiro, pero máis novo. En 1929 pensade que Gervasio e Perfecto xa tiñan máis de 40 anos e Luis Amaro era como unha generación menos, tería 20 ou así. Luis Amaro naceu no 1905 e de feito eles tiñan un cuarteto en Castro Caldelas que se chamaba Os Caldereses, pero que funcionou solo 1 ou 2 anos e logo Luis Amaro marchou a Castela a traballar. E cando se vai Perfecto, en 1929, mandan unha carta a Castela para que volva a ser o gaiteiro dos Trabazos, cousa que el acepta e volve. Daquela, máis ou menos, cobraban sobre 5 pesetas por tocar un domingo. En 1929 estamos falando. Vale, en esta primeira etapa de 1910 a 1929 temos 19 actuacións documentadas en prensa. E da seguinte, dos 2 anos de 1929 a 1931, marco 1931 porque vai ser a data na que volva Perfecto outra vez, temos 10 actuacións documentadas. Vale, bueno, isto simplemente é unha listaxe das festividades da comarca de Castro Caldelas que era moi habitual que fixeran os Trabazos, ou moi habitual o que facían sempre, sí? Festividades de propio Concello de Castro Caldelas e de parroquias de cerca. Sí, a máis importante era a de o 7 e 8 de setembro, que era os Remedios, que era a festa grande de Castro Caldelas que reunía a xente do Concello de Castro Caldelas e dos arredores da comarca. Vale. Ahora queríame parar un momentiño para analizar un pouco cales eran os antecedentes deste grupo. Sabemos que era un grupo, era un cuarteto que tiña gaita, clarinete, caixa, bombo, que é xusto o antecesor do cuarteto que conocemos agora, de 2 gaitas, tamboril e bombo, que se empeza a popularizar sobre os anos 20, pero este cuarteto era un pouco anterior. Que antecedentes hai en este cuarteto? Bueno, pois eu diría, por un lado, que é obvia a do gaiteiro de Ventosela, de Ribadavia. Por que este gaiteiro? Bueno, porque os Trabazos tocaban con gaitas con chaves. O primeiro que lle añadiu chaves ás gaitas foi este señor. Con que motivación? Bueno, el buscaba aumentar as posibilidades da gaita para tocar un repertorio que non era galego ou que viña de fora, no? Repertorios, xéneros que non eran galegos e que necesitaban outros requisitos técnicos. Entonces, el intenta mellorar a gaita con chaves para poder tocar estes xéneros que requerían de eso, para poder tocar esa música de baile que estaba de moda en esa época, ¿no? Vale, esto, a ver, queríame parar aquí un momento, porque esto de perfeccionar os instrumentos os aerófonos con chaves era algo que xa se viña, era algo habitual nos aerófonos, como por exemplo no pai do clarinete ou na flauta. En torno a 300 anos antes, en 1600 ou así, empezan a añadirlle chaves a flauta, ao clarinete. Vale, eso tamén hubo un intento de facelo na gaita. Que pasaba ca gaita? Que aquí vanse crear 2 corrientes porque vai haber unha vai haber un problema en canto que a gaita xa era como un símbolo identitario de Galicia, no? Bueno,
sempre se utilizou a música como para construir identidades, pero a gaita era como, e sigue sendo como un símbolo identitario de Galicia. Entonces, esta evolución na gaita non se viu ben por parte de certos sectores porque alteraba e altera de alguma maneira ese símbolo. E non é simplemente mellorar un instrumento, senón que é cambiar algo que xa é un símbolo identitario de Galicia. Por iso vai haber xente que siga a corriente de Ventosela e que toque con esas gaitas con chaves e que toque eses xéneros novos e modernos desa música de baile que ven de fora ou que ven de Europa ou que ven de América Latina, e xente que vai intentar manter a tradición musical e non tocar eses xéneros, por dicirlo así. Bueno, despois falaremos máis desto cando vexamos a repercusión que ten na prensa a música dos trabazos. E por outro lado, a gran influencia, como adiantei antes, son os trintas de Tribes. Por qué? Porque os trintas de Tribes, xunto co Cuarteto Ventosela, son as primeiras formacións, ou unha das primeiras, ou a primeira, que establece este cuarteto de gaita, clarinete, caixa e bombo. E despois, a parte que eles foron os que estandarizaron esa formación, pola fama que teñen, pola cercanía que tiñan cos trabazos, e tamén porque por esa cercanía mismo sabemos que había contacto entre os trabazos e os trintas. Por qué? Porque hai actuacións documentadas nas que coincidiron. En 1913, por exemplo, os dous cuartetos tocaron xuntos en Santiago. En 1952 tocaron xuntos en Barcelona. En 1955 coincidiron en Ourense. É dicir, en 46 anos de música, en 46 anos de actuacións, coincidiron varias veces. Podemos dicir máis, entre o repertorio dos trabazos encontrei partituras de Ricardo Curtier, que era unha persona ligada aos trintas, e incluso no repertorio dos trintas hai un pasodoble que se chama pasodoble dos trabazos, que realmente se non o encontrei no repertorio dos trabazos e non sei de onde pode vir. Non sei se algo que se perdeu do repertorio dos trabazos, se é un pasodoble que tocaban os trabazos e se chamaron pasodoble dos trabazos, si é un pasodoble que lle dedicaron aos trabazos e puxeron pasodoble dos trabazos, non se sabe. Pero sí que se sabe que había relación, non? Vale. Aquí temos, por exemplo, un artigo do 26 de xullo de 1913 titulado Os trintas e os trabazos, que dice: estas dos agrupaciones musicales que la Liga de Amigos contrató para estas fiestas están siendo objeto de los aplausos del público. Verdaderamente que se las merecen, pues ambas son verdaderamente notabilidades en su género. Antanoche, después de haber estado tocando en la plaza, subieron al consistorio y las obras que allí ejecutaron han sido objeto de aplauso del público. Lo mismo os trabazos que os trintas son agrupaciones meritísimas que además tienen el acierto de cultivar preferentemente música regional. Reciban nuestros sinceros plácemes. Bueno, despois saberemos que eso de música regional vai haber algúns que pensen unha cousa e outros que pensen outra, non? Pero a continuación falaremos deso. Vale, vamos a seguir. Estábamos na parte en que estaba constituído o cuarteto. Perfecto emigrar a América e 2 anos despois, en 1931, Perfecto volve. Luis Amaro, o gaiteiro, sigue tocando no grupo. Entonces o cuarteto queda constituído un quinteto con 2 gaitas. Aí podes ver, é que non se ve moi ben, pero vedes a Gervasio, que é ese home que parece que é un pouco máis maior co resto, que leva o clarinete. O Lao é o seu irmão Perfecto. Luis Amaro, que se aprecia que é un máis novo que eles, non? E aquí estaría o Anchiño, ca caixa, e Cesario, co bombo. Esta foto é unha foto tomada en Bilbao, en 1931, que foron contratados para amenizar o Día Galego o 25 de xullo en Bilbao por unha colonia de galegos de Bilbao ou unha colonia de Baracaldo, que había varias por ali, pois unha delas, e tomaron esta foto. En esta foto podemos ver que están de traxe. Eles non están de traxe para a foto, tocaban de traxe. Tardaron aínda uns aniños máis en empezar a vestirse de galegos. Pero hasta os primeiros, desde 1910 hasta aproximadamente 1935, eles tocaban de traxe, non tocaban vestidos de galegos. De feito, en 1910, na primeira actuación que fixeron en Castro Cadeles, eles entraron vestidos con traxes tropicais, como había en Cuba, moi lonxe do traxe regional galego. Vale, vamos a continuar. En 1933 surxe un problema no cuarteto, que é que o fillo maior de Perfecto xa era
grande, no? Ele sabía tocar a caixa e Perfetto quería que o seu fillo tocara a caixa no cuarteto. Este foi o único fillo que tuvo Perfetto. Gervasio non tuvo fillos, bueno, por aí perdeuse un pouco porque a hora de realizar as investigacións despois direivos, pero estes músicos non se sabe realmente nin onde están enterrados, porque morreron sobre a época, sobre os anos 50 e non teñen descendentes, nin a xente de Castro Caldelas que sabe onde vivían e tal, saben realmente onde están enterrados. Pero bueno, deso falaremos tamén un pouco a continuación. Vale, entonces esta é unha foto que se toma, me parece, se non me equivoco, no ano 36, e aí podemos ver a Gervasio na esquina outra vez, Perfetto ca gaita, o seu fillo Orlando ca caixa e Cesario co bombo. Faltan o Anchiño e Luis Amaro, porque o Anchiño, invítano a marchar, porque quería que tocara o seu fillo a caixa, e Luis Amaro non está de acordo con esa decisión e deixa o cuarteto. Entonces, aquí vai pasar unha cousa, que marchan dous músicos, Luis Amaro e o Anchiño, gaita e caixa, e van a encontrar outros dous músicos de Castro Caldelas, outro clarinete e bombo, e van a formar un cuarteto aparte, que van ser os caldeleses. Entonces vai haber dous cuartetos en Castro Caldelas en ese momento. Ese cuarteto con Luis Amaro, o Anchiño, máis o Pitilao bombo e Saturnino de Soberno clarinete, e este, que siguen sendo os trabazos, cos dous irmãos trabazos, máis o fillo de Perfetto, máis Cesario. Vale, este cuarteto parecía un estable, parecía que iba a continuar, pero que sucede? Que en 1936 empeza a Guerra Civil, no? Aos trabazos pilla a Guerra Civil, de feito hai un artigo en Mieres, tocando en Mieres, en Asturias. Hai unha publicación en un periódico moi cortiña que dice: os trabazos han salido a Mieres a celebrar la festividad del Carmen en esa localidad, que foi xusto cando empezou a guerra, en ese 16 de julio, eso. Os trabazos estaban aí, encontrábanse en Asturias cando estalla a guerra. Bueno, que sucede? Cando estalla ese conflito, os trabazos deciden fuxir en barca, porque ven que as cousas están feas, non? Gervasio e Perfetto e o seu fillo Orlando consiguen escapar en unha barca de Asturias, pero Cesario non, e préndeno en Asturias, e queda prendido. Despois de escapar, deciden ir a Barcelona, os tres. Van a Barcelona, Cesario queda en Asturias na cadea, e durante ese conflito, Gervasio ten que traballar de afiador, el traballa de afiador para manterse a él mismo, ao seu irmão e ao seu sobrinho, os tres en Barcelona. É curioso isto de Gervasio, despois igual o mellor teño tempo de pararme un pouco, porque Gervasio realmente nunca tuvo un oficio. El traballou en Cuba e en Estados Unidos nas minas para axudar a seus irmãos, traballou en este momento de conflito de afiador tamén porque necesitaba axudar a seus irmãos, era o que traballaba, pero realmente en Castro Caldelas el non tiña oficio, vivía da música e tiña unha finquiña con os animales, eso che dicen as señoras maiores de ali, si vía aí, el tiña unha finquiña, os animales, e con eso chegáballe para vivir, e despois co que ganaba de tocar, pois chegáballe. Realmente el só tuvo que traballar en estes momentos de dificultad que el tiña que manter a seus irmãos. Que pasa? Que chaman a Orlando, porque era un home novo, a combatir na batalla do Ebro, e Orlando morre na batalla do Segre. Cando remata a guerra, os dous irmãos, Perfetto e Gervasio, de feito, por eso decía antes que ningún ten descendencia, porque Gervasio non tuvo fillos e o fillo de Perfetto morreu na guerra, en ese conflito, e non volveu ter máis fillos. Volven os dous para Castro Caldelas, en un tren, ao pasar por Zaragoza, Gervasio perde o clarinete, as partituras e todo. E ao chegar a Castro Caldelas, descobren que, bueno, a situación dos caldeleses non foi tampouco moito mellor. De feito, Luis Amaro, o gaiteiro dos caldeleses, estuvo durante a guerra 6 meses fuxido e despois estuvo 2 anos na cadea. Polas súas ideas que eran contrarias aos que ganaron aí despois do 1936, non? Vale, despois de salir Luis Amaro da cadea, que estuvo eses 2 anos na guerra, chegan Perfetto e Gervasio, e o primeiro que fai Perfetto é pídelle aos caldeleses poder tocar con eles, porque os trabazos non existía.
O sea, o seu fillo morreu na guerra, o outro quedou en Asturias na cadea, o Gervasio non tiña nin clarinete. Perfecto pídelle aos caldeleses tocar con eles e os caldeleses aceptan. Gervasio tamén o pide, pero os caldeleses non aceptan a Gervasio. Por qué? Porque non tiña nin instrumento. Mais tarde pediría a fábrica de San Sebastián de clarinetes, pediría un instrumento e aceptaríano. Ese cuarteto pasaría a formarse como un sexteto, porque serían os 4 dos caldeleses máis os 2 irmãos dos trabazos que se unen a eles, e pasarían a ser un sexteto de 2 gaitas, 2 clarinetes, caixa e bombo. Aquí o tedes. É o cuarteto dos caldeleses máis Gervasio perfecto. Aí tedes na esquina de todos Saturnino con Gervasio perfecto, que ten unhas gafas negras porque perdeu a vista moi rápido, era un señor que era casi cego. Luis Amaro. E despois aquí está o Anchiño e o Pitilá. Que pasou con Cesario? Cesario chegou máis tarde, moito máis tarde a Castro Caldelas, cando soltaron da cadea, e Cesario a chegar a Castro Caldelas, despois de todo o vivido, decidiu non volver a tocar nunca máis, e nunca máis volveu a tocar. E isto foi o cuarteto que quedou en Castro Caldelas. Que pasou? Por que se sigue conocendo o nome dos trabazos? Porque estos eran os caldeleses máis os 2 irmãos trabazos. Pero eles, conscientes da zona que tiña os trabazos en Galicia, decidiron quitar o nome dos caldeleses e seguir chamándolle trabazos, porque era un nome moito máis conocido. Vale. Esta formación estuvo desde 1940 hasta 1952. Aproximadamente en 1940 creo que encontrei unha actuación documentada, pero en esta época da posguerra estaba prohibido tocar, o sea, non había moito. Aparte que hubo moita miseria, en estes primeiros anos despois da posguerra iban andando a todos os sitios, non había nada. Si había que ir tocar a Santiago, iban andando, non? Hasta que hubo un coche oficial en Castro Caldelas ou un taxi, pois pasou moito tempo, pero en esta época sí que foi bastante de miseria. E despois sí unha anécdota, porque os trabazos volveron a Bilbao en 1941. Entonces, como é un cuarteto que ten tanto recorrido, por decirlo así, que está activo eses 46 anos, e que pasou por tantos momentos históricos, sí que vimos que foran a Bilbao en 1931 e que van a Bilbao en 1941. En 1931 os trabazos tocaron en Bilbao o himno de Riego, o himno galego, a Marsellesa. Esas piezas estaban dentro do seu programa, non? Entón, os trabazos cando tocaban a Marsellesa en Bilbao, a xente botáballe cartos, botáballe caramelos, bueno, eso poñían tal. Vale, en 1941, cando volven a Bilbao, olvídate de eso, o sea, eso estaba prohibidísimo. De feito, en 1941 volveron a Santiago de Compostela, en 1913, nas festas de Santiago, tocaron o himno gallego. En 1941, a xente pediulle aos trabazos tocar o himno galego e non puderon tocar o himno galego porque os ameazaron con si tocas eso, vas pa cadea directamente. E non puderon en 1941 tocar o himno galego. Bueno, isto fala un pouco de que en diferentes etapas hubo como que as diferentes etapas políticas condicionaron ao final o que os trabazos tocaron ou non, ou influíron no repertorio desa maneira, incluso nos mesmos lugares. Vale, bueno, isto non se ve moi ben, pero é un listado das agrupacións que foron pasando polos trabazos. En 1952 morre Gervasio, que xa era un señor moi maior. O outro clarinete, que é Saturnino de Sober, marcha a Bos Aires e teñen que traer outro clarinete que é Juan de Poboeiros. En 1955 morre Perfecto. O quinteto, porque morrer Perfecto era quinteto, sigue con Luis Amaro un ano máis e despois en 1956 cesa a súa actividade. A gaita de Perfecto, ao morrer en 1955, foi trasladado ao Centro Regional de Castro Caldelas en Bos Aires, que é onde sigue actualmente. Realmente, sabes de onde está a gaita de Perfecto? Que está ali, desde 1955 que finou. De feito, hai un cartel agora que vamos ver agora que o menciona, pero sabemos onde está a gaita, pero non sabemos onde está Perfecto, nin Gervasio, porque eles non teñen descendente e non se sabe eses músicos caldeleses onde están enterrados. Sí, Luis Amaro sí que se sabe porque, como era máis novo, e foi un home que viviu moitos anos, viviu 90 anos, ele naceu en 1905 e morreu no 2001, creo.
entonces sí que é un home que, bueno, é que ten fillas e fillos. Bueno, tamén me gustaría dicir unha cousa, que en Castro Caldelas, cando preguntas, bueno, non sei como vou de tempo, vale. En Castro Caldelas, cando preguntas polos trabazos e pola relación que había cos 30, sempre dicen que, en plan, bueno, os 30 eran profesionales, os trabazos non. Por qué? Porque os trabazos todos tiñan un oficio. É o que falaba antes, de que, por exemplo, Perfecto era xastre, o Anchiño era xastre, Cesario era zapateiro, todos tiñan un oficio, e a tarde ao acabar ese oficio ensaiaban para tocar os domingos nas bodas ou no verao, pero todos tiñan un oficio. Que pasa? Que, según foron pasando os anos e se foron facendo vellos, foron deixando progresivamente esos oficios para dedicarse á música, porque, aínda que se menciona que todos teñen oficios, a xente máis maior de Castro Caldelas non se acorda de que les se dedicaran a nadie. Bueno, estou falando que a xente máis maior de Castro Caldelas que eu pude entrevistar naceu no ano 1930, ou no ano 1931, e acórdanse dos trabazos deles por da guerra, pero nadie se acorda dos de antes, obviamente, no? E eles acórdanse dos trabazos e non recordan que traballaran en nada. Por qué? Porque xa tiñan, como dicían eles, uns animaliños, unha hortiña, e con eso xa vivían, e despois ca música xa lle chegaba. Entón, ao final, sí que se foi tirando para eso. Vale, outra anécdota de Luis Amaro. Bueno, non me quero parar moito con Luis Amaro, pero de Luis Amaro, como ser o máis novo, sí que é do que máis datos temos. Pero Luis Amaro naceu en 1905, casouse en 1929, e hasta que se casou en 1929 houve 6 ou 7 anos, que é unha cousa moi curiosa, que estuvo vivindo no propio castelo de Castro Caldelas. En Castro Caldelas hai un castelo moi grande, alto, que agora que penso que non, agora que é público, pero naquela época pertenecía aos duques de Alba, eran dos duques de Alba. E xusto o irmão de Luis Amaro era o regente do castelo, e deixou-no ir vivir ali. E hai unha anécdota moi curiosa con Vicente Risco, que é o famoso escritor ourensán, caldelao, que na época esa dos anos 20, no que durou a ditadura de Primo de Rivera, moitas veces chegaba a súa casa en Castro Caldelas e estaba a Guardia Civil diante da casa, directamente. Ou, bueno, a autoridade policial que estuvera nese momento, que non sei se chamaba Guardia Civil de outra maneira. Contan, de feito, entre a familia, entre os descendentes de Luis Amaro e Vicente Risco, conócense. Os descendentes regalou un dibuixo que fixo dun gaiteiro Vicente Risco, regaloullos á familia de Luis Amaro. Bueno, había relación. E contan que cando Vicente Risco chegaba á porta da súa casa e encontraba a Guardia Civil ali, marchaba ao castelo a comer con Luis Amaro, e que moitas veces comían así xuntos, pero porque se encontraba a Guardia Civil. Isto fala tamén, de alguma maneira, de a represión que viviu a xente da cultura en algúns momentos, tanto escritores como músicos. De feito, bueno, ahora para facer un parón na exposición, para contar unha cousa, porque hai cousas, bueno, estes, como vos dixen, o meu traballo de investigación, fin de estudios de etnomusicoloxía, pero, bueno, hai cousas que non podes contar cando estás diante dun tribunal expoñendo un traballo científico, pero ahora que estou aquí, pues, con vos, pues, gustaríame contar que, por exemplo, a vida de Luis Amaro sí que foi moi dura en moitos sentidos. Cando tuve o placer de entrevistar a señora Presenta, que é a súa filla, que é unha señora que xa ten 91 anos, cunha memoria increíble, que agradezco muchísimo, pero había moitas cousas que non me quería contar, porque son etapas tan duras que non quere recordar moitas cousas das que tuvo que pasar seu pai. Que quero dicir con isto? Que moitas veces os investigadores, ou, por exemplo, que son unha persona nova que nací nos 90, que naces e tes curiosidade por saber o que había antes, non? Pero hai moita xente maior que eu penso que en torno a estes grupos hai moito olvido, pero non olvido de inconsciente, olvido de consciente de querer olvidar moitas cousas a propósito do que pasaron. E preguntas e dicen, mira, non preguntes, é mellor deixalo, porque agora xa hai outras cousas e é mellor. Entonces, deixa esas historias e deixa que se olvide. E hai ganas de olvidar de moitas cousas, ganas de olvidar. Ainda que ti lle digas á señora, mira, eu son músico, eu con que me contes algo da música, a mí o resto non me interesa, sabes? Pero non, hai ganas de olvidar, non hai ganas de recordar moitas cousas, nin moitas penurias que se pasaron. Bueno, e continuando,
Aquí temos dous carteles das cestas de remedios no centro caldelao de Bos Aires. Vale, resulta que Saturnino, que vos dixen antes, que emigrara no 1952 a Bos Aires, xusto con outro gaiteiro que tocaron os Caldeleses, ao principio dos Caldeleses, en torno a 1926, que é Francisco Llera, fundan o cuarteto Os Trabazos de Bos Aires. E se vos fixades aquí pon, por algún lado, pon presentación. Este do ano 1959. Xa, sábado 12 de septiembre, celebrando os remedios. Pon aquí, con la famosa gaita adquirida por este centro bajo la dirección de Francisco Pérez Llera y el prestigioso clarinetista saturnino de actuación con os trabazos. Aquí é onde mencionan a adquisición do Centro Regional de Castro Caldelas de gallego de Bos Aires, a adquisición da gaita de Perfecto, que en 1955 marchou para lá e que continúa lá. E da que pouco sabemos máis das gaitas de Luis Amaro, que tuvo dúas, unha hasta a posguerra, que ya partiron, e despois outra. Sabemos que as dúas foron fabricadas por Faustino Santalices, o famoso zanfonista ourensán. Da gaita de Perfecto, a verdade é que sabemos menos datos. Vale. Mencionar rápido os diferentes grupos que quedaron en Castro Caldelas despois da disolución dos trabazos. Por un lado, os Alumnos de Castro Caldelas, que é un grupo que continuou o fillo de Luis Amaro, que se chama Luis Amaro do mesmo nombre, que, como vedes, hai moitos nenos, era como un grupo de gaitas moi grande, máis pedagógico, xa non ten nada a ver co tradicional. Despois, a banda de gaitas Os Trabazos de Castro Caldelas, que é unha banda de gaitas de Ourense, ao cual se lle debe moito que eu poda facer este traballo e a recuperación do grupo todo anterior. Fixeron unha labor moi grande de intentar recuperar todo o que era eso dos trabazos. Fixéronse diferentes homenaxes en Castro Caldelas a Luis Amaro, por exemplo, este é unha homenaxe do 2000, aí co Baltar, co presidente da Diputación e todo. Vale, en canto aos instrumentos, bueno, as gaitas eran gaitas afinadas en re, e os clarinetes é algo curioso, porque claro, agora hai clarinetes en si bemol e mi bemol, que son os que se utilizan nas bandas. O de si bemol e o mi bemol, que é o re quinto, que é, por exemplo, que tocaban os 30s. Pero os trabazos é algo peculiar, que tocaban con un clarinete en do, que é un clarinete que está xusto no medio, entre o de si bemol e mi bemol. Nin é tan agudo, nin tan grave. Que era un antigo modelo que fabricaban antes de clarinetes en do, que ahora non existe. ¿Sí? Costoume bastante chegar a isto, porque se o ves na foto, desconcéntrate bastante, porque é un clarinete pequeno, pero dices, non é un re quinto, é un clarinete pequeno, pero sí, era un clarinete en do. Vale, acordadevos que falei antes que eles hasta o 1930 e moitos, entre o 33 e o 35 tocaron de paisanos, e a partir de ali empezaron a vestir de galegos. Bueno, dous eran xastres, así que xa podía. Ahora imos ver como era ese traxe. Vale, é unha monteira co seu chaleco de pano de color verde e roxo. É un calzón exterior negro con unha faixa. Vale, era moi común en esa zona. É moi típico ese traxe desa zona de Ourense. O chaleco de pan así deses colores, vermello, verde ou blanco. Era o traxe tradicional, sí, regional típico desa zona. Vale, e agora, por último, vamos ao repertorio dos trabazos. Vale, a señora presenta, conserva unha cantidad de pezas moi grande. 157 pezas coñecemos que tocaban os trabazos de Castro Caldelas. Desgraciadamente, bueno, non conocemos todos, porque hai parte da familia que ten pezas, pero non guardas como un tesoro e non quere nada, que é moi respetable. Entón, estas son as que conocemos. Vale, temos a mala suerte que desas 157 pezas non conservamos ningunha as dúas partes. Ou conservamos ou gaita primeira ou gaita segunda ou clarinete, pero non conservamos gaita e clarinete da mesma. Sí, ainda así, podes facer unha idea de como sería, pero non temos esa certeza. Vale, o repertorio estaba composto por pezas de autor, é dicir, pezas sobre todo de banda de música. Pezas que encontraban da banda, pasodobles, o que sea, vamos ver a continuación. Cancións de moda da época, cancións de baile e composicións do propio Perfecto. Vale, vamos a coincidir. Isto todo
é unha listaxe das obras que de preceto, sí? Non. Bueno, sí, tamén hai aí. De preceto serían a Romaría, Eibai, Galicia e sus cantares, os trabazos, Muiñeira, non paso doble, os Troupele, paso doble galego, Unha noite non é nada, Xa toca gaita. Bueno, aí tamén incluín outras obras de ambiente gallego de outros compositores gallegos que tiñan moita fama na época que se tocaban. O Botafumeiro de Luis Blasi, que falei antes, a Foliada de Chané, os Noitebreos de Ricardo Courtier, sí? Pontarias de Revillano Soutullo, Alborada Galega de Pascual Veiga, todas incluídas nese repertorio. Porque hai que decir que eles tocaban por papel, por partitura. Eles levaban un atril moitas veces aos sitios que tocaban, e tocaban por papel, moitas veces arreglaba o propio perfecto, a parte de gaita e de clarinete. Vale. E o último que fixen foi unha clasificación, ao ter un repertorio tan grande de 157 pezas, fixen unha clasificación do repertorio por xéneros, non? E para facer esta clasificación atívenme as tres fases da aculturación que menciona Campos Sotelo. Que menciona el? Menciona que hai unha primeira fase de aculturación de xéneros europeos na música galega, de finais do século XIX, principios do XX. Hai unha segunda fase de aculturación en torno a mediados do século XX de xéneros americanos. E hai unha terceira fase de aculturación que non nos interesa porque é posterior, de xéneros anglosajóns. Entón, quixeno dividir en tres grupos atendendo a esas fases de aculturación. En primer lugar, os xéneros anteriores á primeira fase de aculturacións, e aí metín alboradas, muiñeiras, xotas, algunha marcha, algún himno e compositor de temática galega. É dicir, xéneros que estaban en Galicia antes dos principios do século XX. No segundo grupo, quixen meter os xéneros que, según este autor, están introducidos na primeira fase de aculturación, que son xéneros procedentes de Europa. E aí metín pasodobles, fostrots, valses, polcas, chotis e cancións. Bueno, metín o fostrots tamén, porque deixei todo o latino no tercer grupo, que son xéneros introducidos na segunda fase, de orixe americana. E aí temos corridos, tangos, rumbas, marchiñas, rancheras, son, habaneras, boleros, danzón, conga e samba, cancións de baile. Vale. No primer grupo hai 31 pezas, 72 pezas do segundo e 52 pezas no terceiro. Vale. Bueno, que non dixen antes, das 157 pezas hai 153 pezas clasificadas, porque hai 4 que non soupen de que xénero era. E aí vemos, en este gráfico, vemos que este porcentaje azul pequeno corresponde a porcentaxe de alboradas, muiñeiras, xotas, marchas, hinos e composicións de temática galega. Esta porción grande en vermello corresponde a pasodobles, fostrots, vals, polcas, chotis e cancións de moda. E este grande en verde corresponde a corridos, tangos, rumbas, marchiñas, rancheras, son, habaneras, boleros, danzós, unha conga e unha samba. Isto era, máis ou menos, porque, claro, non o podemos asegurar 100%, porque había máis de 157 pezas no seu repertorio, pero con 57 pezas eu penso que temos unha mostra suficiente para abordar este tipo de gráfica, non? Vale. Desas pezas, 149 son música de baile. 15% son alborada, xotas, muiñeiras, composicións de temática galega, é dicir, xéneros que estaban en Galicia antes do principio do siglo XX, e o 85% son xéneros importados de Europa e América. Vale. Ahora quixen poñer un pouco as causas de que este repertorio sea así, un pouco tan influenciado pola música americana. Que causas hai? Por unha parte, a emigración, que falamos antes, de que é normal que se tú emigras a un lado, pois collas un pouco os gustos dese lado, despois volve e a xente tiña moito gusto desas músicas populares que facían en América Latina. E despois a radio, porque a partir, creo que era 1925, bueno, a mediados do século XX é cando empezan a facerse emisións transoceánicas de radio, é dicir, que aquí en Galicia se escoitaba música de ali por radio, e eso non existía antes de 1920 algo, pero sí a partir desta data. Vale. Unha cousa que quero que quede claro é que estes cuartetos e os trabazos
a función que facían nas festas era iban, tocaban e a xente bailaba. Quero dicir que esa función, a día de hoxe, quen a fai? Pois unha orquesta de baile. Pensado así, este gusto polo latino, para bailar, ou pola música popular latina, sigue a día de hoxe, porque a día de hoxe as orquestas de baile que tocan. É dicir que aquí empezou un gusto polo popular americano ou polo popular latino que sigue hasta o día de hoxe e ten continuidade, tuvo continuidade ese gusto, no gusto dos galegos. Primeiro con esta agrupación e despois cas agrupacións que hai agora, non? Pero sí que hubo unha continuidade deste gusto. E bueno, antes de acabar, vendo un pouco as transcripcións, vale, vou, genial, quedame 10 minutiños. Quero vos ler un pouco algunhas opinións da prensa en canto aos xéneros que os trabazos interpretaban. E quero empezar por un artigo de 1913 das festas do Santiago Apóstolo que aparece publicado no Eco de Santiago. Este artículo dice o siguiente: de estas fiestas que tienen algo de espiritualidad hemos disfrutado este año. Flotó en algunas el espíritu regional, el alma gallega. Los trintas y los trabazos trajeron a Compostela las alegrías de la gaita, de sus tamboriles, el eco de sus instrumentos que nos recuerdan al campo, las robledas, los pinares, la rústica ermita y la bulliciosa romería. Algo puede haber de adulteración en estos instrumentos, aquí refiriéndose a las chaves que incorporaban, ¿no?, en la ejecución de su música, pero hágase cuenta que el mismo deseo de agradar les lleva a ciertas innovaciones, posponiendo muchas composiciones de típico saber gallego que ejecutan por esas aldeas de Dios. Además, son en su estilo parecido a bastantes gaiteros de la región, muy distintos de otros gaiteros de por aquí, y continuadores del viejo Ventosela, que si en algunos puntos no gustaba, en otros era requerido y agasajado constantemente, interpretando maravillosamente el sentimiento popular, los aires populares gallegos. Claro que otras veces empezaba con otras obras de repertorio moderno, y entonces en todo se progresa y la gaita ya no es lo que era en manos del gaitero cantado por Curros Enríquez, o del gaitero de Cela, o del viejo Rilo, o siquiera de nuestro antiguo Parada o de nuestro actual Brea. De marcado gusto gallego, verdaderamente enxebre, sin alteraciones ni en los cantos ni en la gaita, el coro Feijóo. Que quere dicir? Bueno, que entendeu en este artigo? Este artigo fala un pouco das dúas corrientes que había, e que falamos antes. Por un lado, esa continuadora de Ventosela de tocar esos xéneros importados, de adulterar a gaita, como dice aquí en ese sentido, con esas chaves para tocar, para poder tocar esos xéneros, para que a gaita tenga esas posibilidades. E despois, outros como Feijóo ou Cartón de Souter de Montes que renunciaban a eso, ¿no?, e que tiñan un carácter máis tradicional. Vale. Xa para acabar, bueno, das 157 pezas deronme permiso para facer transcripcións de alrededor unhas 40 pezas que fixen a transcripción, pero sempre de unha voz solo, da voz que hai escrita, porque non hai dúas partes de ninguna. Entonces, bueno, hai como unha transcripción dunha voz e a outra é como unha recreación de como podría haber sido, ¿no? Bueno, respétase a partición. Vamos a ver un exemplo de unha partitura de como está escrito. O Noitébregos de Ricardo Courtier, gaita 2. Vale, pola escritura, por como vemos que está escrito, as gaitas segundas, as gaitas primeiras, o clarinete, eu atreveríame a dicir, bueno, e polos xéneros tamén, que esa habitual terceira que nos encontramos na música tradicional gallega non había, por lo menos non era o mayoritario aquí. O normal era que a gaita co clarinete tocara a oitava ou a unísono, dependendo do repertorio, ou que na música de banda, por exemplo, a gaita fixera o canto e o clarinete o contracanto. Eso era o habitual, eu creo, pero non as terceiras eran o habitual aquí. Sí. Vale. Isto sería, por exemplo,
La mujer del panadero, marchiña brasileira. Gaita 2 tamén temos. Como poder ver, se vos fixades na escritura, non é unha voz segunda que lle podas poner unha terceira tocando unha voz primeira. Entón, é menos sendo unha marchiña brasileña. Sí. Eu penso que, de feito, hai moitas partituras, que é o que me chama a atención, ou si que puden ver, que hai moitas partituras de gaita segunda ou de clarinete ou de segundas voces que a vez é moi parecida, é como se fose unha voz primeira. O sea, eso fai-nos pensar que o mellor, pois eso, era a oitava ou unha contracanto, porque sí que en partituras de banda sí que hai compases de espera, e sí que, bueno, hai partituras que se conocen como os noitébregos ou o botafumeiro sí que se conocen como son, entonces vendo como están escritas sí que podes intuir como é a voz que falta, porque son pezas que se coñecen, non? Bueno, el mamey, que é danzón cubano, aí vedes. Vale, e despois para rematar, vale, como viña aquí, bueno, esta semana axudoume un compañeiro meu do Carballiño, Isidro, porque non pudemos gravar nada do que tiña feito, pero sí, entre Isidro e eu, quixemos tocar dúas peciñas, a dúas voces, tal como están feitas as transcripcións, para que escoitardes un pouco como sonaría. Vale, que é todo moi hipotético, pero para que podes escoitar. Entón gravamos 2 minutiños de cada canción para que podes escoitar esta, el mame, para escoitar algo así, e despois gravamos unha composición de perfecto, sí? Que é unha xota, que xa toca a gaita, composición de perfecto, que realmente, por eso digo que depende do que tocaran, porque realmente en esta jota só conservamos esta parte de gaita, non sabemos se a segunda sí que facía terceiras, é probable que sí. Así que, agora, se me permitides, non sei, doulle así. Vai, vou poner bendentar. Vale. Está grabado moi casero, gravámoslo esta semana. É sin percusión e sin nada, só son as dúas voces para que vexas como se van. É gaita e os saxofonistas, a segunda voz está grabada con saxofón, sí? A ver se pode escoitar un pouco. Está grabada na escola na que traballamos. Vou poñer el mame primeiro. A ver se me fai caso isto. Vale, xa para rematar. A ver se pode escoitar. Espera, que dou volumen aquí. Non se escoita. No, isto non é. Cos que somos cos altavoces do portátil xa se escoita. Tú pensas? Non necesitas esto xa. No. Porque igual ele está saliendo son por aquí. Pues por la mañana. Ah, pode ser. A ver, vou probar. Vale, se pode escoitar son só 2 minutiños cada un. Se non, nos poso portátiles. Vale. Eu aquí enchufaría ben isto, si, non? Se enchufou a HDMI do portátil. Sí. No, ese non. Ah, O este. do vídeo. A ver agora. Vale, vamos a do principio. Ah, bueno, ahora non se ve. Ah, sí, así vedes a decirlo.
Vale, disculpade que sea así tan casero, pero quero vos poñer entonces para rematar unha peza que é unha xota que é composición do propio prefecto. Bueno, pois isto é todo. Moitas gracias e se alguén ten unha pregunta, pois estaría encantado de contestar.